Pois comenzamos. Benvidos todos e todas. Por fin, a nosa autora máis querida presenta aquí a autora máis querida aquí da Torbeo presenta aquí a súa premiada exitosa novela Nailía. E que mellor momento para facelo que no día grande das festas desta parroquia. Nailía naceu aquí en Torbeo, entre as súas paisaxes e as súas xentes, e creceu e segue crecendo, conquistando a crítica e aos lectores cunha historia de humanidade onde os personaxes buscan o seu lugar nun mundo onde o amor xoga un papel determinante. Nailía é unha historia que nos leva a un pasado cusas raíces sosteñen un noso presente. Doi paso a Rocío, da librería Pelayo Monforte. Perdón, no estoy acostumbrada a usar micros, y entonces me giro, claro. Hola, boas tardes a todos. Moitas gracias por estar aquí. Moitas gracias a Loli por invitarme a estar aquí tamén a min hoxe, nun día tan especial para ela como é o día da presentación do seu libro no seu pueblo, que, bueno, é unha satisfacción personal e sobre todo vendo a acollida que ten entre a xente que sodes moitos os que estades aquí con ela hoxe acompañándoa. Xa presentara fai 2 anos, non? O primeiro libro que sacou, Os nomes de Val, e bueno, esta é a segunda vez, o segundo libro cos que premias os teus veciños con unha narración exquisita do lugar, de historias que seguramente moitos de vós a ler no libro vades a saber de que tratan, ao mellor algún personaxe se vos vai facer familiar. E bueno, eu son da librería Pelayo de Monforte, tamén son editora. Hoxe estou aquí como libreira, non? Como libreira, pois síntome moi unida a Loli porque ela durante 20 anos tamén o foi. Bueno, temos aí un vínculo, unha cosa que nos une, non? Ela a maiores, pois como ben sabedes, é mestra, foi mestra, despois 20 anos libreira como a min, despois agora xa está traballando pois de conserxe, non, de celadora no Meixoeiro de Vigo. Bueno, pois ten unha amplia experiencia no trato co público, ca xente, que supoño que por eso ela sabe describir tamén os personaxes que describen as súas obras, non? Porque esa constante trato con persoas pois fai que, bueno, como vades a ver cando leades o libro e os que lestes o anterior, como fai na descripción dos seus personaxes. E sin máis preámbulos, pois con todos vós, o señor concelleiro Luís Fernández, o señor Luís Fernández, que é o conselleiro de Cultura do Concello. Sí, no? Moi brevemente, a miña responsabilidade aquí é transmitir con toda sinceridade o orgullo do Concello de Ribas de Sil por varios motivos. O primeiro que sempre se di é que cada vez que presentas isto falas de Torbeo e polo tanto de Ribas de Sil, porque Ribas de Sil é unha entidade que non existe como pueblo, senón que é unha barca que leva moitos, e Torbeo é unha das grandes, non? Leva sempre o nombre do Concello por aí, pero máis que eso, un pouco recollendo o que xa se dixo, levas sobre todo as mulleres desta terra, mulleres con dificultades, loitadoras, e moitas estou seguro que se poden ver reflejadas ou elas ou as súas nais, as súas abuelas, e para min, máis que o nombre, iso é interesante, que nos podamos ver reflejados aí. É un orgullo para Ribas de Sil terte, e ademais ca humildade que caracteriza a Torbeo. Por suposto que é normal presentar na túa vila, pero non todo o mundo fai, todo o mundo non o fai, e supoño porque podes ir a lugares onde hai moita xente, co cual se agradece moitísimo que penses no Concello, tanto en Torbeo como próximamente tamén o farás en San Clodo. Gracias. Bueno, creo que me toca a mí, ¿no?
Bueno, primeiro, grazas aos que esteño comigo na mesa, porque me sinto moi acompañada. Primeiro a Luís, que é o concelleiro de, como dixemos, do Riba do Sil, e que están en festas tamén ali, no? Desa amabilidade, mira aquí, de Rocío, de Librería Pelayo, que veu, que se moveu, que se desplazou cunha chea de libros, e, como non, a Toño, a él, a Beto, que é unha asociación que está facendo cousas moi importantes por Torbeo, a todos os veciños de Torbeo, os que viven aquí todo o ano, porque é moi importante, e máis os que veñen agora no verán. Eu a todo o que dixestes, primeiro, Rocío, que sí que efectivamente traballar tantísimos anos non sei se será a pregunta, nunha librería, nunha papelería, cara ao público, iso axudoume moitísimo, porque os que estamos detrás dun mostrador, os que estábamos detrás dun mostrador, a veces faz de psicólogo, porque a xente venche, contaxe historias, contaxe problemas, e ti eres como unha esponxa, porque ademais non te podes escapar, non podes marchar dai, tens que estar aí sí ou sí. Eu recordo moitas tardes de non haber xente, de estar escribindo moito tempo, de estar lendo moito, e bueno, Torbeo, como non, Torbeo está como tal, co nome de Torbeo na miña primeira novela, nos Nomes de Val. En esta está con nome ficticio de Coutelo, pero é facilmente recoñecible. Está sae San Clodio, sae Quiroga, as Cortes, personaxes de Torbeo, porque é curioso, porque o que destaca, por exemplo, no xurado do Torrente Ballester, igual que o xurado do Trevo, foi a riqueza lingüística. A mí resultábame raro, porque me parecía que as palabras, os vocablos que eu utilizaban eran os normais, pero claro, eran os normais daqui, eran os normais da miña zona, eran os normais da xente, igual que as expresións que a xente non entende fora daqui. Claro, eu é certo que me fun a vivir con 5 ou 6 anos, xa me marchei a Monforte, pero que o berce é este, o sea, donde mamas é isto, as expresións da miña nai, os refráns da miña nai, porque é moi refraneira. Entón, pois, iso é, vamos, é imposible, é o meu orixe, é a miña orixe, e sempre volvo aquí, é o berce, é de donde mana todo, é as personaxes. Falo todo seguido, despois preguntademe vais. Os personaxes, efectivamente, son mulleres facilmente recoñecibles. Ainda me decía, agora me decía unha chica que se recoñecía, o que me transmiten é que son personaxes normais, xente común, xente que, bueno, que lle recorda as aboas, as máis, son xente común, xente que parte de situacións duras, de infancias duras, algúns están marcadas por feitos moi complicados, pero eu creo que o que os une a todos é que non se conforman, que partindo de unhas situacións a veces incluso moi traumáticas, pois tratan de superarse. Dicen, bueno, isto é o que me tocou vivir, pero non me quedo aquí. O que trato é de superarme, de algúns de buscar o seu lugar no mundo, de encontrarse a si mesmos. E iso que quero transmitir, pois resiliencia, bueno, que se enfrentan a situacións e que salen reforzadas, moitas delas. Hola! Moi ben. Moi ben, si quere alguén facer alguna pregunta ou preguntarle a la autora, ya que la tenemos aquí, es importante comentar. Creo que nadie quere preguntar. Sí, dime, Reina. Podríamos contar un pouco de que vai exactamente o libro. Non te escoito. Si nos podías contar un pouco de que vai exactamente o libro. Bueno, moitos dos que estades aquí supoño que xa o leríades. O libro é a historia de Lía, de Nai Lía, que é pois o fío conductor, é o eixe, non? Arredor de cual pois conflúen todas o resto das historias. Ela é mai, é cuidadora, é aboa, incluso bisaboa, porque acaba cuidando da súa neta. Entonces, bueno, ela nos leva pois a través de outras historias,
as historias de os fillos, de xente, incluso Ricardo, que é un personaxe que aparece ao principio de todo. O Ricardo é como o espello de Lía, non? É tamén un personaxe moi entrañable, me parece, un neno de aldea ca súa mai, pois a súa nai é daquela, pois ser filla de solteira nunha aldea, incluso pois moi pobre, e aínda así Ricardo pois emigra, ten unha historia de amor con Lía, unha historia de amor de adolescencia que despois a mellor porque se llevan todo eso, que a mellor despois se encontran ou non se sabe. Sí. E bueno, a historia de moitos personaxes diferentes. Eu creo que é interesante, que de verdad tedes que coñeceros, que non o coñecemos. Pero a historia naceu xa, sabía antes, cando estabas escribindo o libro, ibala fiando ou tiñela xa dentro de ti? A ver, este libro escribino empecé a escribilo, é un proxecto de hai moitos anos, hai preto de 20 anos. E daquela había un personaxe principal que xa existía, que era Lía, nai Lía, ese existía. Existía algunha filla, Xulia, creo que tamén O sea, que está existía. basado en feitas persoaxes reais, No, en historias reais, no, é todo para ficticio. nada, todo ficticio. A ver, é certo que o percorrido cronolóxico, o percorrido coincide coa miña propia trayectoria vital, non? Claro, Pero a sí. partir de aí son todos personaxes finxidos. Que pasa? Lía sí que é un personaxe real no sentido de que quantas Lías hai? Reflicte Sí. pois un montón de personaxes similares. Despois, do resto todo é absolutamente ficticio, porque iso tamén che dá moita liberdade. É dicir, se te basas en alguén concreto, pois como que estás máis encorsetada, estás máis limitada, e así pois tú vas divagando. Por eso neste libro hai tantísimas persoaxes como había no anterior que publicaches, no non? anterior ainda máis. Ali era, sí, hai moitos personaxes variados. Eu creo que eso, o común de todos eles, esa capacidade de superación, de reinventarse, son personaxes, eu creo que son personaxes normais, comuns, que podemos atopar. Sí, que calquera pode ser Que calquera personas. efectivamente. Sí. Certo que os tempos Sí. cambiaron, que, claro, Lía tamén representa na Lía a unha muller dunha xeración anterior, da posguerra, anos 70, que agora afortunadamente evolucionou e cambiou e a muller pois é como máis dona de si mesmo, pero eu creo que siga existindo aínda mulleres que tiran para diante con todo, que traballan, que atenden a casa, os fillos, os avós, sin problema. Si ponse en valor porque é o que toca. É dicir, non desde o empoderamiento, oxalá fora así, sino porque é o que toca, porque non queda máis remedio. E eu teño unha pregunta un pouco que ten que ver con eso. Como se leva o de escribir un libro cando non podes escribir en calquer momento? É dicir, cando chega a inspiración, non eres escritora a tempo completo. No. Como se leva eso? Moi mal. Como se Levas fai? a ver, Como se fai? Pois escribo ratos. Ahora estou ca terceira novela. Anotando cando ven a cabeza? No, cando teño ratos. É dicir, claro, non teño problema de concentración, non? Hai escritores que teñen que facer esquemas ou estar moito tempo diante do ordenador. Eu non, normalmente me sento e flúe. O sea, xurden ideas. A veces pois, no autobús, ou viaxo en autobús, ou cando podo. Pero sempre escribín así. Sí? Sí, sempre toda a vida, porque toda a vida traballei e é moi complicado conciliar todo. Non é difícil, claro. Moi complicado. Pero tamén é difícil que veña a inspiración no momento que estás libre. Non é que podas tú decir... Pero non é inspiración. Ela leva dentro. Eu leva creo que dentro, ela leva simplemente dentro. o deixa salir. Sí, O deixa salir. sí, hai Abres a persoas porta. que non, Eu que vou abrir teñen a un porta. momento, pero penso que nera, incluso nas súas obras, no que eu coñezo dela, que é unha cosa innata nela, na súa personalidade. Sí, a mí non me costa, non sei que me non dicía importa. outro día, tuve que costar moito escribir iso, é que non me costou nada, é que, non sei, igual sona raro dicilo, pero é que é verdade, non me costa escribir, o que me costa é non atopar o tempo para escribir, eso sí que a veces non o levo ben, pero bueno, tampouco pasa nada. Ainda así, estamos polo terceiro, e a ver si hai 2 anos presentamos o primeiro, entón a ver se dentro de 2 anos vai o terceiro, así se.
Unha pregunta máis por aí, alguén máis? Como se leva eso de recibir un premio como Torrente Ballester? Dórmese ben igual ou dórmese millor? Dórmese con moitos nervios, cambiache un pouco a vida no sentido de que perdes un pouco, bueno, con respecto ao primeiro, que vas virxe, que non coñeces nada deste mundo, que é un mundo un pouco así, co premio o que tes é que adaptarte, non? De vir de outro mundo, pois tes que aprender a promocionar, tes que, bueno, expoñerte, porque eu pensaba, publicas un libro e xa está, xa se acabou a historia, non. Despois de publicar ven o tema da promoción, falar pa xente, que iso é bonito, que che transmiten nas feiras dos libros, nos círculos de lectura, nos clubs de lectura, pero ao mesmo tempo levache tempo. O sea, supón unha enerxía extra. Se só te dedicases a iso sería doado, pero claro, tens que tratar de conciliar todas as facetas. Pero bueno, gañar un premio é increíble. E no meu caso, imagínate. Ganar dous. Bueno, pero dixemo Torrente. Sí, Torrente, é que... Sí. Más. Torrente, Torrente. Dime. Hola. Eu non ollo nada. Era na boa. Por que? Creo que a inspiración que tes cando escribes un libro é debido á túa infancia. Non sei se me oís, verdad? Non moito. Algo... Eu casi te ves para aquí, É que eu estou un pouco xorda. Contei. Digo que a inspiración que tes ti nos libros, nos 3 libros que tes, No, ali ben. sí, na inspiración que che dan a escribir estos tomos, estos libros que ti tes, basaste concretamente a este pueblo ou a experiencia da tua vida que tuveches ao largo dos anos, a cultura que recibimos de antaño, familiar, amigos, etcétera, e a exigencia que che dá os premios a seguir escribindo, a sacar boa nota, como se chama, non? Sí, é certo. E creo que, da miña parte, enhoraboa polos libros. Non son moito de ler, pero vou intentar ler un libro. Grazas. Bueno, pois eu como ata agora non teño ningunha presión para nada. Cheguei aquí e xa é a hostia, está onde estou, entón presión ningunha, porque sabes que pasa? Que cando te pos a escribir evadeste de todo, ou seja, non existe nada máis, non estás pensando que lle gustaría ás outras persoas, que lle gustaría, non pensas niso, pensas en escribir. Claro que te sirves de experiencias, claro, de todo, do que ves, do que escoitas, do que percibes, o que dicíamos antes, o estar con moita xente, pois recibes moitos estímulos e moita información. E claro, cando escribes non partes da nada, partes de todo o que és ti, do que sintes, o que pensas, o que... E claro, a partir de aí podes crear personaxes completamente ficticios, pero claro, sempre partindo das túas experiencias, dos teus desexos, incluso das túas fantasías sexuais ou non, fantasías, partes de ti mesma, do que eres, é como un río que flúe, entón, pois, déixalo fluir. De feito, dá algo de medo ser amigo dun escritor. Se pensas algo de... Sí. E pode aparecer. Sí, totalmente. Moi ben, pois... Gracias. Moitas gracias por estar aquí a todos. Non sei se queredes algunha pregunta máis. Eu creo que estamos en época de festas, o que queremos é disfrutar todos. Nada, vémonos agora no baile. Nada máis, verdad? Nadie máis quere facer algunha preguntiña última a Loli? Cando ven o terceiro? Estámoslo deseando como agua de mayo. Regálame tempo. Me regalas tempo pronto, pero non sei. Seguro que pronto. Antes de 2 anos. Sí. Hombre, xa a idade que teño xa non é para esperar moito, A ver.
Bueno, Moi pois ben. si algún de vos non ten o libro, pois témolos aquí adiante para que vos lo firmes en primeira persona no libro. Grazas a todos. Me encanta. I love it. Me encanta. I love it. Don't look at me crazy like you don't wanna come on this dance floor. Once you feel this bass, you're just gonna keep on wanting more. Trust me, that's okay with us. We not gonna make a fuss. It's the rhythm that you trust. Let it go and you'll adjust. Just let it consume you. It's moving right through you. You're loving it, me too. Matter of fact, me encanta. Say it again. Yeah, I love it. Me encanta. I love it. Me gusta cómo suena la trompeta y el tambor. Juntos se sincronizan y le añaden el sabor. Un poco de movimiento y mucho más calor. Ya conoces que este ritmo es consumido.